Hola, somos los alumnos y alumnas de sexto curso do CEIP Santiago de Oliveira de Pontareas, unha vila da provincia de Pontevedra, en Galicia. O noso cole está rodeado de natureza e temos un patio moi grande e ben bonito. O curso pasado aconteceu algo xeñal e queremos dalo a coñecer ao mundo enteiro. Un bo día, os nosos profes dixéronos que imaginásemos o noso patio ideal. Nese momento, démonos conta de que botábamos cousas en falta, de que podíamos mellorar o noso patio. Pouco tempo despois, chegaron ao cole as asesoras de Ludantia, Alba e Natalia, para axudarnos a facelo realidade. Menuda sorpresa! Coa axuda dos alumnos e alumnas de 5 anos e durante varias sesións, traballamos no proxecto. Fixemos moitas actividades e reflexionamos moito. Todo para deseñar o mellor posible o noso novo patio. Ah, esquecíamos dicirvos que presentamos o noso proxecto no Salón de Plenos do noso concello e saímos en varios periódicos e internet. O alcalde de Ponteareas e a concelleira de Educación comprometéronse a axudarnos. Velaquí está o noso patio. Decidimos actuar sobre 3 zonas e imos vos a mostrar o que queremos facer en cada unha. Esta é a zona de educación infantil. Necesitamos mesas e bancos con sombra para merendar, ademais dunha papeleira e unha fonte. Pensamos que este podría ser un bo sitio. Tamén proxectamos unha zona de baile para ensaiar coreografías que tivese un grafite e un rocódromo. Xa comezamos as obras e cando esteades escuitando esta carta, debería estar rematado. Gustaríanos pintar de cores as gradas do campo de fútbol e un pouco máis arriba queremos facer un observatorio de aves. Tamén construiremos unha pista de patinaxe con bancos e algunhas plantas. Esta é a obra que máis nos ilusiona de todo o proxecto. Por último, na zona baixa do patio, da que xa temos unhas cabanas de bimbio, queremos construir unha zona de descanso con hamacas. Unha pequena casetiña que faga de biblioteca de campo e un escenario para facer festivais. Tamén queremos instalar unha rede para que non caian os balóns do campo de fútbol. Esperamos que vos gustase o noso proxecto.